Os delitos reducíronse en Pontevedra algo máis dun 6% no que levamos de 2025 respecto do ano anterior. Son datos que hoxe presentou o subdelegado do Goberno na Xunta Local de Seguridade que se celebrou no Concello. Escoitando e vendo as novas que se están producindo nos medios de comunicación sobre a situación da seguridade cidadá na cidade de Pontevedra e sobre todo a utilización absolutamente espúrea por parte do Partido Popular, do Grupo Municipal Popular, eu creo que convén dar números, porque sempre o dixen, os datos matan esos relatos malintencionados. Segundo Abel Osada, neste 2025 en Pontevedra non houbo roubos con violencia en vivendas, mentres que no 2024 foron 3. En canto aos roubos con violencia e intimidación fora das vivendas, pasouse de 16 o ano pasado a 6 no actual. Tamén se reduciron os roubos con forza, que pasaron de 15 a 12, e os roubos con forza en establecementos, que baixaron dos 33 aos 11. Os furtos evolucionaron dos 52 rexistrados o pasado ano a 23 neste 2025. As subtraccións en vehículos de 27 a 15 e a subtracción de vehículos de 10 a 5. Por último, os furtos leves baixaron de 277 a 242. Esta é a radiografía. Eu entendo que o Partido Popular pode dar roldas de prensa sistemáticas, poden decir que estamos ao borde da insurrección. É un problema grave en cuanto ao que reflicten de aporofobia e o que reflicten, pois dunha sociedade estamental propia de outros tempos. Eu cheguei a ler na prensa que unha das propostas estrela para, digamos, acabar cos indixentes que poden pernoctar na rúa era baldear as rúas. Claro, eu creo que quen dice estas cousas, tería que pensar un pouco. Pola súa banda, o alcalde amosouse satisfeito con estes datos e coincidiu co subdelegado ao sinalar que veñen refrendar que Pontevedra é unha cidade segura. Pontevedra é unha cidade segura, vale? E dentro dunha comunidade segura e dentro dun estado que tamén é seguro e somos das máis seguras, non? Por lo tanto, como se dice eso? Sobre actuar, non? Sobre este tipo de cuestións, efectivamente, cando lle afecta a unha persona, pois a xente se sinte afectada, pero non é, teremos que facer estudios comparativos, tenemos que saber, oiga, somos nosotros máis ou menos que os demás, estámoslo facendo, eu creo que se está facendo ben, sempre se pode mellorar, pero se está facendo ben, non? Tamén coincidiron Losada e Fernández Lores a hora de sinalar a necesidade de trasladar a actual comisaría da Policía Nacional da Rúa Joaquín Costa. Segundo o subdelegado, a proposta que está sobre a mesa e o seu traslado ás instalacións da Casa do Mar en Mollabao, pero recoñeceu que as xestións avanzan despacio.